Moi boas tardes. Hoxe temos con nos a un veciño ilustre, non? Como sabedes, Senén é unha persoa con unha trayectoria encomiable, que nos fai sentir orgullosos como veciños das Pontes, unha persoa que nada na nosa vila e que se forma na Universidade de Santiago, que é capaz de chegar de ser un neno labrego a fillo de labregos a chegar a ser o expoñente dunha das universidades máis prestixiosas do continente europeo e evidentemente de España, como a Universidade de Santiago. Ademais, Premio Nacional de Informática, que é un título que pouca xente sabe, pero que lle foi concedido hai prácticamente nada, 2-3 anos, non? No 20. No 20, non? E ademais, é o responsable dos grandes centros de investigación da Universidade de Santiago, o CICUS, o CIMUS e o CITIUS, que son tres institucións que dá gusto visitar e que estou convencido que Senén vos ofertará a posibilidade a quenes queirades ir a visitalo da vida científica que ten a Universidade de Santiago, pensada como rector por Senén e executada como catedrático por Senén despois na súa etapa post-rector. Ademais, presidente a nivel mundial da Rede Emprendia, que é unha rede de emprendedores a nivel mundial, sustentada por miles de activos, financiada por distintas entidades nacionais e internacionais. Ademais, agora leva anos sendo un dos precursores dos estudiosos dunha ferramenta que nos sobrecolle agora mesmo a todo o mundo, que está variando o mundo en tempo récord, como é a inteligencia artificial. Unha ferramenta que require da intervención humana, que require dun catálogo de reglas, dun catálogo de valores, donde o ser humano e a humanidade teñen que impoñerse a unha ferramenta que pode facer moito ben, pero que mal aplicada pode facer moitísimo mal. Nesta etapa bélica que sufre o mundo, a propia inteligencia artificial ten un papel e ten que estar, lóxicamente, condicionada a un ser humano que sinta, que pense nos riscos de aplicar simplemente tecnoloxía. Por iso, Senén, que saibades que un dos responsables do grupo de sabios do Estado en todo aquilo que ten que ver co despregue de normativa no ámbito do desenvolvemento da inteligencia artificial. Sabedes que na Coruña temos instaurada xa a Axencia Estatal de Supervisión de Inteligencia Artificial, que é un organismo imprescindible precisamente para velar para que a inteligencia artificial sea unha ferramenta ao servicio da sociedade e da humanidade e non ao revés. E Senén aí ten un papel francamente relevante. A verdade é que os que o temos escoitado en máis dunha ocasión é un auténtico placer, non vimos por compromiso, porque seña veciño, sino porque é unha gozada escoitalo, é capaz de aterrizar un tema tan complexo, tan sumamente complexo, para que os que somos legos na materia poidamos interpretala, entendela e concienciarnos sobre os beneficios e os riscos dela. Por tanto, agradecerche, Senén, sempre a túa disponibilidade. Hai pouco tempo estuvo tamén dando unha charla no Instituto, no Moncho Valcárcel, e agora o temos aquí na nosa vila outra vez. Senén, moitas gracias por vir, e todos teus, e todas túas. Pois nada, gracias Valentín por estar aquí, gracias a todas e a todos por... A verdad que estou moi contento, porque eu pensei que só ia ter a familia e nada máis, e, bueno, isto encheuse incluso máis que se encheu. Eu tamén unha cousa, Senén, antes de que empeces. Sí. Eu como, a veces estou atrás de todo, é un coñazo para os pobres que os vexo aí buscándote. Se a das de pé, mellor, eu prefiero dala de pé, sí. Moi ben, bueno, pois decía que realmente é un placer ver tanta xente aquí. Bueno, eu me sinto moi feliz de estar aquí. Cando me chamou Lorena me dixo si estaría disposto a presentar o libro nas Pontes, e dixen que é imposible negarse, non? Eu me sinto digamos moi emocionalmente, familiarmente, sentimentalmente
e incluso cognitivamente moi ligado a esta terra, porque ao final na vida nos marca moito a nenez, os momentos felices, e eu aquí fui moi feliz, porque incluso cando nos marchamos para a Coruña, todos os veráns todos os pasaba completos aquí, ás veces tamén as navidades, e eran momentos de descanso, de estar na rúa, de ir dun sitio para outro, de estar cas primas, cos primos, con María Santísima. E entón eso ao final é alegría, e iso teño moi marcado, e creo que moi para ben marcou a miña vida, non? Bueno, o libro, non vou facer unha presentación detallada do contido, porque senón ninguén querría lelo, e se trata de que o lean. Por certo, teño que decir que con Quique Alvarellos, ahora contaré un poquinho a historia de como nace este libro, non? Pero con Quique Alvarellos eu lle dixen que das vendas do libro que lle corresponden ao autor, saben que o autor sempre se leva unha parte, no meu caso eu accedo á Universidade de Santiago de Compostela, particularmente ao seu Museo de Historia Natural, que estaba, que un sitio, se non o coñecen, agora ten o seu edificio propio, está moi lustroso ali, pero se non o coñecen, lle recomendo que vayan a verlo, porque é un tesouro. E cando eu estudiaba física, era no que agora é a Facultade de Química, e o museo estaba nun soto, donde apenas había luz, desde logo non había luz natural, e as luces eran mortecinas, as que había ali, pero aquelo era, para alguén que ten un pouco de curiosidade, de interés por encontrar tesouros de todo o mundo, era, bueno, pues a gloria, non? Como nace o libro? Bueno, pois un día Quique Alvarellos, que é o editor, tipo moi fantástico, eu escribo moito nos medios de comunicación, porque asumo que unha parte moi importante da miña responsabilidade é trasladar opinión, trasladar con palabras que se podan entender, incluso, como decía Valentín, pois cousas que en principio son bastante abstractas ou ásperas, non? E que requiren unha especialización para traballar nelas, pero se poden explicar, claro que si, todo se pode explicar se hai vontade, e eu a teño. E creo que en este momento, que é un momento, eu creo que non somos conscientes do que estamos a vivir, que a inteligencia artificial, o proceso de aceleración que está habendo de penetración nas empresas, nas organizacións, no traballo, no estudo, na saúde, en todo, é enorme, enorme. E se non facemos ben as cousas, os riscos son moi grandes, son tremendos. O son en canto a impacto no desemprego tecnolóxico, o son en canto a desinformación que estamos a vivir e a sufrir, o son en canto ao que a mí máis me preocupa, que despois explicarei un pouquiño, que non trato no libro, salvo de refilón, que é o que eu chamo delegación cognitiva, que, ainda que despois abundarei un pouco con isto, a delegación cognitiva é que as máquinas hoxe chegaron a un nivel de competencia na realización de tarefas que hasta hai moi pouco estaban absolutamente reservadas para o ser humano, e a máis evidente é manexar a linguaxe natural como o fan, que lles podemos falar, escribir, nos responden de un modo que hai 5 anos nos parecería absolutamente incrible, incluso os que traballamos neste campo. E claro, é moi tentador delegar na máquina todo ese tipo de cousas que nos supoñen esforzo, que nos supoñen tempo, que nos incomodan, que hai que facer porque a vida non lo pide, pero que se hai unha máquina que non lo fai, pois veña. E o problema é que esa delegación pode conlevar unha perda de competencias cognitivas nosas e unha falta de adquisición das necesarias capacidades cognitivas da xente nova, que pode non desenvolvela suficientemente porque precisamente delegan nas máquinas cada vez máis. E isto ocorre nos institutos, ocorre nos colexios e ocorre na universidade. Bueno, o móvil non é que este consultando o WhatsApp, é que teño así algunhas notas e o fago polo seu beneficio, porque se non sigo o guión me empezo a enrollar e de aquí non saímos. Bueno, como nace o libro? Entón, eu escribo con frecuencia nos medios de comunicación, como decía, e un dos artigos que escribín
O lee Quique Alvarellos, supoño que espero que lera máis de un, pero en ese particular lle chama a atención. Precisamente trataba sobre si as máquinas poden pensar ou non. E entón me di, oye, tomamos un café que quería falar contigo, e me di, por que non escribes un libro desto? E dixen, va, dame un par de días que o pense. E dixenlle que sí. E dixenlle que sí porque este era o libro... eu teño varios libros na cabeza. O que non teño é tempo. E entón, este en particular me apetecía moito escribilo e sabía que non o iba a escribir na vida si non me comprometía, porque son persona de palabra, si non me comprometía a facelo con alguén, porque era un contrato verbal, dito de outro modo, non? Bueno, e entón dixenlle que sí, a pesar de que houve unha demora de uns meses respecto ao que era o tempo inicial que establecéramos, o libro está aí, e eu estou contento co libro. Por que se titula, se pregunta si poden pensar as máquinas? Bueno, non é unha pregunta, o sea, a linguaxe, as preguntas non as posee ninguén, non son de ninguén, non? Pero é verdad que esta pregunta é famosa, tal cual, porque a fixo no ano 1950, se a fixo a si mesmo no ano 1950 Alan Turing. Que Alan Turing foi unha desas mentes brillantes, maravillosas, matemático, iniciador do mundo da computación, foi clave no desenvolvemento final nos últimos momentos da Segunda Guerra Mundial, porque non sei se viron unha película, hai unha película que en castelán se titula Descifrando Enigma, e Descifrando Enigma narra a historia de Alan Turing e o equipo que se reúnen en Bletchley Park en Reino Unido, e ali desenvolven unha máquina para descifrar os mensaxes cifrados dos alemáns que mandaban as súas tropas e que cifraban a través dunha máquina que se chama Enigma, precisamente, que foi deseñada con outro fin, pero foi adaptada habilmente polos alemanes para servir como unha máquina de codificación ou cifrado que ocultaba a información das mensaxes, e só quen tiña outra máquina equivalente sabía con que clave iniciara o proceso de cifrado podía descifrar, é dicir, alemáns en outro lugar, facendo a guerra. Por certo, creo que no Museo Militar da Coruña hai unha máquina Enigma. Xuraría que, vamos, xuraría, en tempos a houbo, porque a vin eu, e ao mellor siga ali. Bueno, entón, no ano 1950, Turing escribe un artigo e empeza así, dice, empeza preguntándose si poden pensar as máquinas, non? E el acaba desenvolvendo o artigo, e unha das cousas que di ali, que propón é, bueno, vamos a ver, para saber se unha máquina é intelixente, vámoslo a facer equivalente a pensar, como sabemos que unha máquina alcanza un nivel tal de competencia que temos definitivamente que asumir que é intelixente? Pois el puxo propuxo un test que acabou chamándose test de Turing, precisamente, e o test era o seguinte: mira, se ti dialogas con unha persona e con unha máquina, pero non as ves, nin faz ese diálogo de un modo que delate quen é quen, de forma obvia, sino que imaginemos, pois, a través dun teclado e dunha pantalla, en un caso estamos dialogando cunha persona, en outro caso cunha máquina. Pois, se a cabo dun tempo razonable non eres capaz de discriminar quen é quen, tes que asumir que esa máquina é intelixente. Esta foi a súa resposta, non? Bueno, durante décadas houve intentos de desenvolver programas informáticos que foran capaces de superar o test de Turing, e non se lograba, non? O mellor, pois, durante uns minutos, a certos membros dun xurado se engañaban, bueno, pero eran probas moi acotadas, en fin, non era, digamos, un diálogo aberto, fluido e libre, de tempo indefinido, como poderíamos facer con unha persona, non? Hoxe as máquinas superan o test de Turing, con seguridade. Con seguridade. O que non sei é que pensaría Turing en este momento se vivira este ano 2026, se vira que hai máquinas que son capaces de superar ese test que el propoñía como medida da inteligencia ou como referente da inteligencia humana,
E me dá a sensación de que diría, ui, pois sí, pero vou a cambiar o test, porque non é todavía esa intelixencia que consiguen as máquinas na que eu pensaba cando propuxen o meu test. O que pasa é que, claro, entendo que o que máis nos fai singulares, o que máis nos singulariza respecto durante décadas, respecto a todo o desenvolvemento da inteligencia artificial, foi precisamente a nosa capacidade de usar a linguaxe. Que nas máquinas, e levamos décadas traballando no que se chama procesamento de linguaxe natural, os avances sempre foron tremendamente modestos. Hasta agora. Pero agora as cousas cambiaron de modo revolucionario. De feito, o principal valor dos modelos de linguaxe, que seguro que moitos de vostedes xa usan, é que, aparte das utilidades sorprendentes, realmente incribles en moitos casos, é que racharon completamente a última barreira de acceso ao que podemos chamar o mundo das máquinas, o mundo da informática, o mundo da computación, porque como permiten que todo diálogo se faga en linguaxe natural, pois xa non hai barreiras. É dicir, calquera persona, e somos todas, que é capaz de desenvolverse razonablemente nunha linguaxe, nunha ou máis linguaxes humanas, pois é capaz de usar estas máquinas e sacarlles moito proveito. Vou a ir polo guión, porque me estou enrollando un pouco. Bueno, entonces eu collo a pregunta de Turing e trato de darlle resposta. A resposta que lle dou, xa avanzo as primeiras de cambio no libro, é que depende. Claro, como bo galego, pois depende. E de que depende? Pois algo tan simple como a semántica, como o significado que lle demos a pensar. Si nos vamos ao dicionario, a calquera dicionario, normalmente, si aplicamos de forma estricta o que di un dicionario, diremos que non, que as máquinas nin pensan nin pensarán nunca, porque, basicamente, o concepto de pensar se relaciona co concepto de mente. E as máquinas non teñen mente, as máquinas non teñen un soporte biolóxico, as máquinas non teñen nada como o cerebro humano, aínda que funcionen en certo sentido como con certas aproximacións, pero moi groseiras, moi groseiras. Entón, desde ese punto de vista diríamos que esa definición non aplica. Pero si pensamos, si estendemos o concepto de mente a mente maquinal, si entendemos que pensar é, en definitiva, manexar información, facer procesos de abstracción, correlación entre términos, resolución de problemas, toma de decisións, pois claro que sí, pensan, e cada vez mellor. Ou acaso non pensa un robot, nós traballamos en robótica, un robot, vamos ao robot máis sofisticado que temos agora, os coches autónomos. Un coche autónomo toma decisións en tempo real, analizando a través de múltiples sensores toda a contorna e guiando de forma autónoma un coche en condicións equivalentes ás dun ser humano. Pois aí hai moito pensamento, desde un punto de vista de utilidade, desde un punto de vista práctico, non porque teña unha mente ou non porque comprenda o contorno como facemos as persoas, porque non ten a mesma arquitectura, nin é un soporte biolóxico, nin os sensores son os nosos, de acordo? Por certo, son bastante mellores, porque ven en 360 grados, e ven con láser, e ven... Entón, o que pode ver un coche, que incluso pode ver a centos de metros, cosa que nos se nos escapa casi todo, e aínda así o facemos relativamente ben, cuidado. Somos máquinas moi tolerantes a fallos e a condicións de contorno con moita incertidumbre, non? Entón, claro, desde ese punto de vista, desde un punto de vista de utilidade, claro que as máquinas pensan, e cada vez mellor. Eso, eu creo que ni siquiera o temos que decir que nos traballamos científicamente en este campo, sino que o percibimos, xa chegou, a inteligencia artificial é omnipresente xa, non? Bueno, eu levo 40 anos traballando en IA. O campo dice que naceu no 56. Bueno, no 56 se dá a coñecer ao mundo con esa expresión, inteligencia artificial, que eu considero moi afortunada. Moitos dos meus colegas discrepan de min, pero eu lle dedico un capítulo do libro precisamente a argumentar
por que inteligencia artificial é un nome fantástico para este campo. De feito, ningún outro tería resistido 70 anos. Nin computación avanzada, nin neurocibernética, ningún que se lle puxera resistiría o paso dos anos e os cambios constantes e melloras, lóxicamente, na tecnoloxía e nas aplicacións. Pero durante este tempo, eu, como digo, levo 40 anos e pensei que non viviría este momento. E iso que durante esos 40 anos os avances foron constantes. Os progresos foron significativos. Sempre é verdad con máis expectativas que logros, pero o que vivimos nos últimos 10 anos é realmente espectacular. E a que se debe? A que se debe eso? Bueno, pois basicamente se debe a unha mellora continua, constante, dos algoritmos. Os algoritmos hoxe que se usan para que as máquinas, sobre todo na parte que se chama aprendizaxe automático, é dicir, donde as máquinas aprenden a resolver problemas a través de datos que representan, digamos, eses problemas, non? Hai outra alternativa, e a outra alternativa é, basicamente, dentro da inteligencia artificial, se eu teño coñecemento para resolver problemas en un dominio, e ese coñecemento, de feito, teñen as persoas que se consideran expertas en ese dominio, unha médica, un médico, radiólogos, pois teñen moito coñecemento do dominio específico e aí son capaces de resolver problemas extraordinariamente complexos en eses dominios especializados do saber humano. Bueno, pois se eu son capaz de extraer ese coñecemento, formalizalo computacionalmente, ir a libros, publicacións científicas, informes e todo potencialmente útil para resolver problemas no mundo da radioloxía, o levo á computadora, podo facer un programa informático, normalmente moi complexo e longo, que máis ou menos teña unha pericia semellante a desas persoas. Pero isto, que é unha das estrategias que digo que son comunes no mundo da IA, o razoamento automático, ten moitas limitacións e é extraordinariamente costoso. Sin embargo, se a máquina pode aprender a partir de datos, a cousa se acelera moito. Cambia moito e permite resolver problemas incluso para os que non temos solución humana porque non temos coñecemento humano para abordalos, non? E esta é a clave en este momento. Entón, casi toda a algoritmia que estamos desenvolvendo vai dirixida a eso, a mellorar a competencia das máquinas na aprendizaxe a partir de datos. Cada vez con menos datos, cada vez cousas máis sofisticadas, cada vez con máis versatilidade. Outra, o incremento exponencial desde hai décadas da potencia de cálculo. Porque a IA que temos agora consume por un tubo. Por un tubo. Hai centros de datos no mundo, fundamentalmente destinados á inteligencia artificial, que consumen a central esta. O sea, toda a central para alimentar esos centros de datos. Esta é a realidade. Hai estados de Estados Unidos que xa, polo número de centros de datos que teñen instalados, o principal consumidor de enerxía do Estado son os centros de datos, máis que o resto de vivendas, industria, todo. Entón, esta é a cuestión. Entonces, a IA necesita moitísima potencia de cálculo, moitísima. De feito, a demanda que a IA está facendo de máis e máis potencia de cálculo máis ou menos se duplica cada 6 meses. E se non fora porque pasamos de que no ano 56, cando nace a IA para o mundo, as primeiras máquinas comerciais, as primeiras computadoras comerciais que en aquel momento existían, por exemplo, a Univac 1 facía 1000 operacións básicas por segundo. 1000 sumas, vamos a poñer. Facía 1000 sumas por segundo. Aquelo era unha revolución, porque unha persona non fai 1000 sumas por segundo. Entón, estamos falando de que era capaz de facer os cálculos de moitas persoas calculando a vez, non? Hoxe hai supercomputadoras que se chaman exaescala. Calquera desas fai máis de 1 trillón de operacións por segundo. É dicir, en 70 anos multiplicouse por 1000 billóns de veces a potencia de cálculo das computadoras de referencia. Pois esta é outra cousa que fixo... Bueno,
eu teño un dos artigos que escribín, titúlase Fomos á Lúa nunha lavadora. E nese artigo reflexiono sobre que toda a capacidade de computación que levaba o módulo lunar que chegou á Lúa era menos que a capacidade de cómputo que ten unha lavadora que usamos na casa. Simplemente a efectos da programación que permiten para temperaturas, distintos tipos de roupa, etc. Esa lavadora que temos na casa ten bastante máis capacidade de cálculo que a que iba empotrada no módulo lunar. E aínda así chegaron á Lúa. Para min é o máis asombroso que nunca fixo o ser humano. Nin ir nunhas cáscaras de noces a América, nin Shackleton que chegou ao Polo Norte, en fin, prácticamente con bermudas. Non hai parangón para min con isto. Terceiro elemento que explica onde estamos: datos. Claro, se decimos as máquinas hoxe, os grandes avances se producen por aprendizaxe automático a partir de datos e moita potencia de cálculo. Pero onde están os datos? Bueno, vivimos nun mundo donde cada día se producen cantidades de datos brutais, pero é máis, aínda así non son suficientes para seguir adestrando os novos modelos e seguirlos mellorando. Entón, que se fai? Sintéticos. Se crean datos artificiais que, eso sí, representen suficientemente ben, de un modo realista, ese mundo que queren aprender, que queremos que aprendan as máquinas. Pero xa a maior parte dos datos que se usan en adestramento de modelos de IA son sintéticos. Pero poño un exemplo. Se non tiveramos internet e todo o texto que hai, non teríamos modelos de linguaxe como os que hoxe temos. Porque basicamente ChatGPT e os outros modelos, a gran maioría dos datos cos que se adestraron é o conxunto de internet. E esos son máis de 300.000 millóns de páxinas. Máis de 300.000 millóns de páxinas. E hai outros dous piares ou elementos indispensables para a situación que estamos vivindo, que moitas veces a xente os olvida, non aparecen cando se fala destes temas, e son investimento privado. Durante décadas, cando o mundo da IA non tiña impacto no mercado, as aplicacións que facíamos, os avances eran bonitos e eran moi estimulantes a nivel de investigación, pero non chegábamos, non había comercialización, digamos, apenas. Quen sostivo ese avance constante da IA en momentos difíciles? Os recursos públicos, en todo o mundo. Universidades públicas, centros de investigación públicos, na súa inmensa maioría. Claro, chega un momento onde empeza a ver os resultados que hai susceptibles de comercialización, de negocio, además de un gran negocio, e empeza a entrar o carto privado, pero a esgalla. Fixádevos, este ano, 2026, só 4 empresas, é verdad que son os grandes xigantes, pero Meta, que é a de Facebook, Alphabet, que é a de Google, Microsoft e Amazon, que é a dos paquetes todos estes, só esas 4 durante este ano 2026 van a investir en IA 650.000 millóns de dólares. 650.000 millóns de dólares. Esos son aproximadamente 8 veces o que España vai a comprometer neste ano 2026 en educación pública, que é unha boa educación, é universal, e estamos falando de todas as etapas educativas, incluída a universidade. Un país de 50 millóns. Entón, cando 4 empresas meten en IA 8 veces o que mete España en educación pública universal e de calidade, algo non estamos facendo ben, desde o meu punto de vista. Pero, bueno, isto é unha opinión personal. E o quinto elemento que fai que isto aparentemente este progresando ben, agora poñerei algúns matices, é
a, de momento, relativamente boa percepción social da inteligencia artificial. Digo de momento e o gallá dure, porque sería un signo de que as cousas están facendo mellor que peor. Pero isto pode cambiar, esa percepción, boa percepción social sobre as virtudes frente aos posibles problemas que se podan derivar da IA, vai por barrios. Por exemplo, todo o sudeste asiático son moi pro. En China, máis do 80% da poboación consideran que as ventaxas son claramente máis notorias que os problemas. En España estamos 50-50, como coa tortilla de cebola. E curiosamente, pero ten a súa explicación, pero a mí me pareceu, na primeira lectura me pareceu paradóxico, Estados Unidos é dos países onde peor valoración ten a inteligencia artificial a nivel social. Menos dun 40% da xente considera que lle vai a ter máis beneficio que problema. Claro, se tes o lobo na casa, pois tamén tes unha percepción máis intimidatoria, non? Bueno, pois estas son as circunstancias. Entón, claro, eu creo que o principal risco, o maior risco se deriva de que isto vai demasiado rápido. A velocidade a que se está avanzando nas tecnoloxías inteligentes, na inteligencia artificial, non é unha velocidade a escala humana, é moito máis rápida. Non temos capacidade de asimilación, de integración, de anticipación, non a temos. Entón, se é para ben, pois fantástico, nos iremos enterando, pero se polo camiño as cousas non van moi ben, vamos a ter serios problemas, e podemos ter serios problemas. Como dixen, o desemprego tecnolóxico é un. Está claro que a inteligencia artificial está permitindo, por primeira vez, eu hai anos, bastantes anos, falo moitas veces sobre o tema do impacto das tecnoloxías e da IA en particular no traballo. E poño un gráfico que de algún modo vai ilustrando como progresivamente se foi automatizando o traballo humano. E primeiro se empezou por automatizar labores físicas moi pautadas, moi sistemáticas. Os robots de Stellantis pintan, soldan, en fin, montan. Pero é sistemático. Son robots, traballo humano, mecánico, e sempre reproducindo as mismas rutinas. Eso leva décadas con nós. Co tempo se empezaron a automatizar o que tamén é sistemático, pero xa son labores ou tarefas de tipo cognitivo. Pois levamos décadas donde na inmensa maioría dos casos, agora creo que en todos, se pedía un crédito, había un sistema experto que analizaba o nivel de risco derivado da concesión do crédito, e se ese nivel superaba un certo valor, pois non cho dan. E iso de que depende? Pois depende de valorar se tes un traballo estable, se eres funcionario, se tes impagados previos, se tes, eu que sei, 100.000 cousas. Bueno, pero ese é un proceso, de novo, podemos pensar, eso xa é unha labor de alto nivel, valorar o risco da concesión dun crédito bancario, pero é moi pautado, son favas contadas. É sempre o mesmo. Cambia os datos do cliente, pero o que se lle aplica para valorar o risco é o mesmo. Entón é facilmente automatizado. Pasa o tempo e se empeza a automatizar traballo físico, pero xa en entornos dinámicos, cambiantes, complexos. Por exemplo, a recollida de froitas de modo automático por robots, que é moi complexo. E de forma autónoma van e tal, miran, recoñecemento de patróns, a fronte está madura, a chupan e a meten no carrito. Desde hai uns poucos anos que se está automatizando sobre todo labores que necesitan, digamos, da cognición humana incluso a alto nivel e que non son xa labores pautadas, sistemáticas, moi protocolizadas, non, son calquera cousa, son escribir un artigo de prensa, son facer un resumo, traducir, facer un guión, planificar unhas vacacións, calquera cousa.
Eu, cando falaba de Stoianos, decía, bueno, este cuadrante de tarefas cognitivas non pautadas chegará. Pon algún exemplo, me decían. É que non hai, pero vai a chegar. Ahora todos son exemplos aí. Todos. O primeiro artigo que se escribe por unha máquina completo o publica Los Angeles Times, ano 2014, e publica aos 3 minutos de producirse un terremoto, o terremoto. E era porque tiñan xa unha plantilla preconstruída con todo bla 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 e unhos ocos que era epicentro, grado de intensidade, hora de ocurrencia, tal. E entón eso, en conexión directa co servicio de predicción de sismos da zona de California, pois nada, colle os datos, os mete na plantilla, eso pasa a un editor humano que di, de acordo, adiante, e en 3 minutos está publicado. Están super orgullosos porque, oye, significa información en tempo real accesible ao mundo, non? Bueno, hoxe é unha carallada, porque nós traballamos en ese tipo de síntesis de textos a través de plantillas, de marcos predefinidos onde había que encher ocos, non? O fixemos, por exemplo, no sistema de predicción de Meteo Galicia, ou a predicción autonómica, xa hai moitos anos que narra a predicción, non só pon os meteoros, que son os símbolos estos que indican dirección do vento, grado de cobertura do ceo, etc., sino que o narra para todos os concellos. Algo que non podería dedicarse personal a eso, porque serían 4 ou 5 personas, tempo completo cada día, e non ten sentido. Nós o fixíamos automatizado hai máis de 15 anos, pero facíamos con plantillas, con esa tecnoloxía primitiva xa, non? Bueno, pois en 12 anos o que cambiou isto é absolutamente brutal, e o vemos todos. Bueno, mi madre. É que non estou seguindo o guión. Vou ir acabando, porque prefiero preguntas e non... Pero bueno, en todo caso, hai unha cousa que sí que me interesa decir. E me interesa decir que, aínda que nos pareza que as máquinas xa son intelixentes a nivel humano, non é así. Hai en moitas cousas que son sobrehumanas. Desde o ano 2005, ningunha persona lle gana ao programa máis avanzado ou aos programas máis avanzados no xogo do xadrez. Imposible. Podelle gañar unha partida de coña, pero vamos, pois un torneo a 6 partidas é imposible batir a máquina. O sea, hai cousas donde a capacidade da máquina é sobrehumana, claramente. E cada vez hai máis, por certo. Ao principio, cada problema abordado, cada reto abordado, requería un diseño a medida, específico, para ese problema. E a máquina que é capaz de gañar a Kasparov, e o foi, en 1997, a un torneo a 6, e lle gaña, esa máquina Deep Blue de IBM, non tiña nin idea de xogar as damas. E se queríamos que xogase as damas, había que reprogramala desde o principio. Hoxe iso cambiou, e hoxe os modelos de IA son multifunción. Multifunción significa que sirven para moitas cousas á vez, e incluso algunhas afloran por aprendizaxe directo a través dos datos sin ter especificado que queremos que faga esas funcións. E por iso traducen, resumen, guionizan, responden preguntas con as máis das veces de forma correcta, ás veces alucinan tamén, o sea, de verdade inventan cousas pola propia forma de estar construídas e entrenadas, non? Pero son multifunción, e iso lles dá unha versatilidade enorme, pero aínda así está moi lonxe de nós en moitas cousas. Por exemplo, as máquinas necesitan cantidad de datos para aprender, e nós ás veces aprendemos con un único exemplo, e xa integramos esa información que nos sirve como referente para movernos no mundo. O que aprendemos nun problema ou nunhas circunstancias, somos fantásticos en trasladalo e intentar aplicalo a problemas distintos. Esa transversalidade no coñecemento non a teñen as máquinas. O sentido común, as máquinas carecen en boa medida de sentido común, porque o sentido común como se aprende? Vivindo.
movéndose no mundo, vendo a outros, cometendo erros. Así se aprende o sentido común. Entón, as máquinas non chegaron a ese punto. Eu o resumo dicindo, ChatGPT leuno todo, pero non viviu nada. Entón, que sabe o mundo escrito? Que é moito, O mundo escrito sabe mellor que nós. Nós non temos esa capacidade ni en 10.000 anos que viviramos. É imposible. Pero o mundo vivido, o mundo da interacción física, o mundo das relacións persoais, o mundo emocional, o mundo dos olores, o mundo... No, de momento. Hai anos que deixei de decir isto nunca o fará unha máquina. Agora o que digo é isto aínda non o fai unha máquina. E hai moitos exemplos, e os poño. Con eso trato de ilustrar que todavía están lonxe deso que se chama inteligencia artificial xeral, que sería unha competencia equivalente a humana, ou superior, pero ao menos equivalente, pero de modo xeral, non para funcións diversas, ou non no uso da linguaxe, sino para a vida, para todo, para problemas, aprender, resolver. Todavía está nas nosas mans aí, pero iso non sei se é bo, porque está en mans humanas, lóxicamente, e esas mans hoxe son moi poucas. Son pouquísimas mans as que controlan a IA, as que teñen a capacidade de investir centos de miles de dólares cada ano, as que van a impoñer o uso que se faga destas máquinas, e as que van a controlar ao final o mundo. Isto en este momento é China e Estados Unidos, que levan unha ventaxa enorme e que usan a IA para calquera tipo de fin. Fixadvos, nas guerras hoxe casi todo xa é IA, casi todo. O proceso de planificación das guerras, donde se vai a... donde, cando, como, e moitas das armas cada vez máis son armas autónomas ou semi-autónomas basadas en IA. E esta é a realidade que temos, non? Entón, bueno, xa acabo, como dixen que iba a facer de novo referencia á delegación cognitiva. Fixados, isto a min é o que máis me preocupa precisamente por eso, porque si quen todavía se está formando, está aprendendo, está adquirindo recursos da mellor tecnoloxía que nunca desenvolvimos, que é a linguaxe humana, de algún modo se interrumpe ou se debilita ese proceso de aprendizaxe porque as máquinas suplen, resolven e fan o que esa persona debería de facer pola súa conta, co seu esforzo, e con moitas dificultades, pero precisamente iso forma parte da maduración cognitiva. Pois, como sociedade temos un problema e esas persoas teñen un problema moi serio, porque non van a ser competitivas na vida nin no traballo. E isto pode ocurrir. Entón, hai que cambiar o modelo educativo, hai que cambiar a forma na que enseñamos e o que enseñamos, hai que poñer certo orden en isto, incluso hai que cambiar como se diseñan as máquinas. Agora estou escribindo un artigo precisamente para que os modelos de linguaxe que se usen na educación, que cada vez é máis, porque é un ámbito moi atractivo, económicamente moi atractivo, que esos modelos se diseñen precisamente non para evitar o esforzo dos que queren ser educados e queren aprender, sino para guialo mellor, para personalizar a educación, pero non para evitarlles o traballo. Por tanto, un modelo tipo ChatGPT usual, pregunta-resposta, non é bo. Tería que ser un modelo máis de cuestionamento, donde e os hai, e se poden facer, donde o modelo de linguaxe, en lugar de darche unha resposta, fai como Sócrates, vaite levando a ela a través de preguntas, vai facendo que reflexiones, vai facendo que ti mismo trates de dar unha resposta que, se non é correcta, te irá redirixindo, pero non vai evitar o teu esforzo por aprender, porque se o evita, insisto, temos un problema. Fixadevos, a corteza implicada en moitas das labores cognitivas de alto nivel
non madura plenamente hasta os 25 anos, corteza frontal. 25. Eso explica como se comportan os que xa non son adolescentes e nos parece que deberían de ter un poquinho de sentido común. Pois non, porque o seu cerebro todavía non está maduro plenamente. E claro, son problemas que temos que atender. Bueno, vou non deixar aquí, joder, porque levo... Pero me decía Domingo, meu primo, me decía: queres tomar outro café? Porque igual necesitas, estás nervioso ou e dixen, non te preocupes, se é falar... Vamos. Nada, eu quedo encantado se me facedes preguntas. Claro. Mira, outro día viu na televisión un robot que lle ganaba ao ser humano. Eso é posible. O correndo no maratón? Sí, home, claro. A mí sí. A ver, a mí non me sorprende. Sabes o que me sorprende? O que me sorprende é que hai un ano houbo esa proba, porque, a ver, China, os chinos son moi hábiles, son moi listos, moi listos. E, por exemplo, o que son en este momento son líderes indiscutibles a nivel de robótica no mundo, pero indiscutibles. E o que fan moitas veces é que fan retos que teñen socialmente moito impacto precisamente como un elemento de estímulo para que os investigadores, as compañías, etc., se focalicen aí e melloren moito máis rapidamente toda a tecnoloxía. Entón, o ano pasado, os robots que correron esa maratón, casi todos, aos poucos kilómetros, tuveron problemas, percances, caeron, desvíos de ruta, etc. E non sei se algún chegou, creo que algúns chegaron a completar a maratón completa, pero a distancias grandes das persoas. Un ano despois, que isto é o que a mí me alucina, só un ano despois, moitos dos robots completaron o percorrido e houbo bastantes que gañaron, o sea, que gañaron ás persoas. Algúns telecomandados, pero algúns que eran absolutamente autónomos, que non iban guiados por unha persona que os iba acompañando con un joystick, tamén gañaron ou tiveron tempos máis reducidos. É espectacular. E isto en un ano. O sea, que imaginemos o que pode ocurrir dentro de 5. Entón, que non nos sorprenda que cada ano as máquinas, os robots ou as computadoras fagan cousas moito mellor que nós. De feito, eso está ocurrindo. A nivel de comprensión lectora, a nivel de recoñecemento de patróns, a nivel de resolución de problemas matemáticos de medio nivel, non ao mellor os problemas que se lle presentan aos grandes matemáticos do mundo, non? Xa nos gañan. E máis é que son máis rápidas, son moito máis rápidas que nós. Entonces, eso é unha ventaxa. A rapidez non é intelixencia, esa supercomputadora que resolve 1 trillón de operacións por segundo, si está resolvendo o mismo problema elemental de cálculo que a miña computadora de sobremesa, pois podemos decir que non vai a ser moito máis intelixente que a miña, salvo que acabará bastante antes. O sea, que non confundamos a velocidade estrictamente coa intelixencia. Hai máis elementos para que realmente esa máquina podamos decir que é intelixente. Pero o que é indiscutible é que cada vez vamos a asistir a máis e máis cousas sorprendentes. E nos van a gañar. Eu outra pregunta. Me parece que falaxe que podía coller a fruta e coller... Sí, claro. A ver, hoxe, en grandes extensións de terreo, en países máis desenvolvidos, se está automatizando todo o agro. Todo. Tractores que a través con un GPS e unha definición de coordenadas fan o traballo solos, recollen frutas, sulfatan, poden ser drones, poden ser... É espectacular. O mundo agrogandeiro está cambiando... Bueno, robots de ordeño xa os coñecemos desde hai moito tempo, non? Ahora son bastante máis sofisticados, por certo. Sí, no, isto... En todo vai a... Se ben,
Ahora é que estaba recordando unha charla que deixen en Madrid fai uns anos que... Bueno, no Caixa Forum. No Caixa Forum, sí, sí. recordas? Sí, bueno, sí, claro que sí. Casualmente esta temporada estou vendo unha serie que non recordo o título, pero vai sobre inteligencia artificial e como controla as persoas, bueno, evita en este caso, pois evita terrorismo, evita tal, non sei se coñecedes a serie, que non recordo o título, bueno. É unha preocupación que teño. Como pode interferir a inteligencia artificial nas nosas vidas, no control das persoas, porque xa o está facendo. Hoy por hoy xa o está facendo, está interferindo, sin que o saibamos incluso, pero está interferindo, non? E de cara ao futuro, como ves ti? Porque, como te decía, recordo aquela charla na que decías que se podía buscar a unha persoa solo con unhas características e tal, oi, pues, sistema de cámaras que hai e tal. Bueno, pues que nos explicaras un pouco, porque si que eres un gran coñecedor e además que tes moita visión en ese sentido. Estamos absolutamente controlados. Absolutamente. A través de, particularmente a través desto. A través desto se pode saber, se sabe, de feito, o que dis, onde estás, os teus hábitos, todo. Se di, pero é estrictamente certo, é dicir, é relativamente fácil hoxe en día, que a informática, e particularmente coa inteligencia artificial, ter un retrato moi fiel das persoas, que incluso evidencian moitas cousas desas persoas que a mesma persoa descoñece. Porque nós non temos a capacidade de dicir, ninguén sabe de momento o que estamos pensando, de momento. Pero sabedes que as neurotecnoloxías tamén en ese sentido están avanzando moito, e xa é posible escribir e ler de modo moi burdo todavía, pero a nivel cerebral. E iso pode supoñer, por eso Rafael Yuste, que é un español que está en Estados Unidos, está liderando a nivel mundial, é un neurocientífico brillante, o que se chaman os neurodereitos. É dicir, unha especie de extensión dos dereitos humanos, pero que contemplan tamén as posibilidades xa reais das neurotecnoloxías. Por certo, vos recomendo, porque isto de escribir no cerebro, todo ten unha historia de investigación. As cousas non aparecen así. E ao principio esa historia é moi lenta e moi casi, non sei, con moito voluntarismo e heroísmo incluso, non? Hai un español que xa morreu hai anos, creo que era José María Delgado, pero bueno, se o buscades en YouTube vades a ver. Este home, neurocientífico tamén, fixo carreira en Estados Unidos e foi moi famoso, incluso levou a portada de algunha das revistas estas mundialmente coñecidas, porque empezou a experimentar como controlar a través de electrodos, microelectrodos no cerebro de animais, ratas ao principio, como controlar o seu comportamento. Hoxe, iso é trivial, pero estamos falando dos anos 50. Bueno, hai un vídeo en YouTube, hai varios, pero donde se ve como lle implantou, bueno, non se ve a operación, quer dicir, se ve o resultado, pero imaginadevos, convence a un amigo seu, gandeiro, este creo que era de Málaga, e o convence de que lle ceda unha vaquilla de 200 e pico kilos. Lle instala en certas zonas do cerebro moi coñecidas e de actividade moi investigada, lle instala uns microelectrodos e demostra a través dun mando a distancia que pode parar, activando o mando, a embestida da vaquilla. E o fai el. O sea, el se pon diante, que eu non o teria feito. Se pon diante, a vaquilla estaba ali, non? En media despistada, non sabía, era unha vaquilla, claro, non era un toro de lidia. E entón estaba por ali medio despistada a ver que facía, e entón de pronto ve ao Nacho e vai a por el. E entón el, impasible, chac, e a vaquilla, e así queda. E non se moveu. E entón el xa decía en aquel momento, co tempo, coa investigación, co avance tecnolóxico, podremos controlar absolutamente o cerebro dos seres vivos, incluído o humano. E iso xa está empezando a ser.
Entón, claro, o que escribimos nas redes sociais, eu advertí moito aos meus fillos desde pequenos, cuidado que escribides, porque todo eso queda aí permanentemente e é facilmente, non é que alguén vai a ver que escribistedes, que eso non o vai a facer prácticamente ninguén, salvo cando chegas a presidente do goberno, que entonces todo o mundo escudriña todo. Pero as máquinas o van a saber e van a establecer correlacións impensables para nós e van a aflorar unha cantidad de información que nos pode destruir. Ese é o tema. En mans de quen vai estar toda esa información, como nos pode afectar e se nos vai a chegar a controlar antes de que nos seamos capaces de controlar a IA. A ver, si poden controlar e condicionar o voto incluso. É relativamente fácil, por eso necesitamos leis que impidan isto e gobernos serios con este tema. Creo que o noso é. Creo non, estou convencido de que o é. E o necesitamos porque solo así, solo a través de regulación e gobernos democráticos fortes, vamos a poder ter algunha esperanza. Porque isto está en mans das empresas, de un puñado delas. Palantir, esta empresa deleznable, desde o meu punto de vista, porque a dirixe, a controla e polo que fan, teñen un coñecimento absoluto. Poden dar en tempo real información sobre movilizacións que vai haber de colectivos, personas, folgas. Tamén é verdad, unha parte positiva que é se van a cometer un atentado ou van a facer algo do que nos queremos protexer. Esa é a parte positiva, pero a negativa, o infinito. Una última pregunta. Uso muchísimo a artificial, inteligencia artificial. Pero mucho, O qué? Claro, de gente está oculta. Sí. ¿Qué pasa con él? A usa, bueno, usará artificial porque natural non ten. Estamos pensando todos o mismo. Ten a súa lógica, ainda menos mal. Eu creo que non usa artificial, porque se usara artificial non diría o que di. Nin faría o que fai, non. Eu creo que non usa ninguna, desgraciadamente. Boa noite. Mi nombre es Marcela. Agradezco la información brindada, es súper valiosa. Tengo dos preguntas específicas. En esta sociedad en la que estamos moviéndonos y vemos a nuestros hijos creciendo, ¿cuál es la mejor forma de utilizar la inteligencia artificial? No como ese, lo que tú acabas de decir, de ese adormecimiento de la mentalidad, sino esa herramienta como activación o como un método eficaz para aprendizaje. Por ejemplo, lo expongo con mi hija, yo le digo, la IA no te hace la tarea. Tú formulas preguntas para que a ti te haga un fogueo y tú puedas responder. Eso en cuanto a los jóvenes de hoy en día. Y segundo, para nosotros los adultos, que nos llega de un momento a otro, desde 1950 empezó, pero lo veíamos tan lejos que no iba a empezar, ¿cuál es la mejor forma de formarnos ante el conocimiento y herramientas de la AI para nuestro desempeño, bien sea familiar y profesional? Mira, con los hijos y con los adultos, pero con los hijos en particular, no hay mejor forma que la educación. La que se hace en la familia, en casa y también en el sistema educativo. Yo si tuviera que resumirlo, que lea libros, que los lea y que los entienda, y preocúpate de que los entiende. A su manera, a lo mejor se le escapan muchos detalles, depende de la edad, depende del libro, pero si lee y comprende lo que lee, el 90% está ganado. Y eso a lo largo de la vida. Y para los mayores, pues mira, por fortuna yo creo que es lo que he dicho antes. Tenemos en este momento, a través de los modelos de lenguaje, herramientas, porque así hay que verlo. Mientras las veamos como herramientas no hay problema. El problema es que hay quien las ve como el solucionador universal de problemas, de cosas, la vía fácil, la vía rápida, la vía cómoda. A ver, el cerebro fue diseñado evolutivamente
para consumir lo menos posible. Porque el cerebro humano consume aproximadamente el 20-25% de toda la energía de nuestro cuerpo. O sea, vivir cada día, salvo que hagamos un trabajo intensivo físico, pero imaginemos un día normal, sin hacer nada especial. Pues ese vivir ese día, el cerebro se lleva el 25% de la energía que consumimos. Claro, siendo un órgano que solo pesa el 2%, y en algunos bastante menos, que consuma el 20%, pues necesariamente la evolución tuvo que diseñarnos para tratar de ser lo más perezosos posibles, desde un punto de vista de uso del cerebro. Es así. Por tanto, es muy tentador y es hasta humano y natural que ¿quién no está cansado después de leer una hora concentrado o incluso media hora? Yo tengo que parar, yo trabajo mucho, pero tengo que parar cada 20-25 minutos y desconectar un poco. Y a lo mejor son 2 o 3 minutos, pero si no, no puedo continuar. Supongo que no soy raro, es decir, nos ocurrirá a todos. Entonces, es normal, es muy tentador, como digo, y hasta evolutivamente tiene su explicación. Entonces, ¿cuál es la ventaja? Si nosotros vemos que estos modelos son herramientas que sabemos usar de modo crítico, que utilizamos no para delegar todo y lo que nos vomiten darlo por bueno, sino que son formas, puntos de vista alternativos, formas de preguntar, resolver una duda, ese abordar un folio en blanco pero después de forma crítica empezar a darle forma ya con nuestro criterio, para hacer búsquedas, son fantásticos, ¿no? Búsquedas, resúmenes, síntesis útiles de información. Bueno, pues yo creo que si lo hacemos así no hay ningún problema. Y la ventaja es que lo podemos hacer en lenguaje natural. Por tanto, como decía antes, las barreras se rompieron. Entonces, no necesitas ser un experto. Hay gente, yo tengo amigos que me dicen, a ver, tienes que darme una clase de las últimas herramientas de IA que hay, porque veo que cada día sale una nueva. Y digo, pues no te obsesiones. Es como si tú tienes un coche para desplazarte, para ir al trabajo, los fines de semana dar una vuelta, etc. ¿Y te obsesionas con el último modelo que sale cada semana o cada mes? No. Mientras cumpla su función, no te preocupes. Seguirán saliendo nuevos, incluso más económicos o más ecológicos o tal. Y algún día lo cambiarás, pero no todas las semanas. Son consejos de perogrullo, son de... Estamos al principio de la computación cuántica. ¿Qué pasará cuando se junte la IA y la computación cuántica? Una buena pregunta. Sí, pues mira, la computación cuántica... o sea, no hay ningún problema en teoría que no pueda resolver una computadora que pueda resolver un computador cuántico. O sea que la cuántica es una nueva tecnología, pero no abre... salvo por una cuestión de tiempo, que no es un tema menor, pero no abre nuevas posibilidades en la resolución de problemas. No hay tal tipo de problema, o este conjunto de problemas no son computables. ¿Lo vamos a poder hacer con la cuántica? No. Turing dijo cuáles eran computables y cuáles no, en el año 36. Alan Turing, en el año 36, publica un artículo que es una de esas obras maestras de la ciencia, donde discrimina el concepto de computabilidad y no computabilidad. Si queréis, algoritmo, lo que es proyectable en algoritmos y lo que no lo es, ni lo va a poder ser. Y define una máquina teórica, no había computadoras, por tanto él se inventa una máquina abstracta, una máquina conceptual que tiene la misma capacidad que cualquier computadora, la supercomputadora esta más grande del mundo que os he dicho, capacidad teórica, no real, porque los tiempos influyen. Entonces, ¿qué nos aporta la computación cuántica? Pues para un conjunto de problemas, no muy grande, pero para un conjunto de problemas muy interesantes, que hoy no son abordables por las computadoras que tenemos porque necesitaríamos millones de años de cálculo, esos los puede resolver probablemente en segundos, minutos, horas o días. Los puede hacer tratables computacionalmente en tiempo. ¿Vale? Entonces, juntar... Avanzaría más rápido
Si ya avanza ahora, avanzaría. Claro, por ejemplo, ¿sabéis una cosa que podrán hacer los computadores cuánticos? Nosotros hoy, con la información sensible, la ciframos. Por ejemplo, los datos que manejan los bancos en las transacciones, es un ejemplo muy evidente, van cifrados. Ese cifrado es extraordinariamente complejo de resolver computacionalmente. Si dedicáramos una computadora, incluso la más grande que tenemos, a intentar romper la clave que puede estar usando en este momento el Banco Santander para cifrar todas sus transacciones, pues a lo mejor esa supercomputadora tardaba 1.000 millones de años. Por tanto, el problema no se puede abordar con los computadores que tenemos, ni con los que tendremos dentro de 5 años ni 10, si seguimos esa misma idea, porque en tiempo no es tratable. ¿Qué ocurre? Que romper las claves de cifrado es uno de esos problemas que los computadores cuánticos van a hacer en segundos. Y por eso se habla del cifrado postcuántico. Y es cómo tendremos que cifrar para que ni siquiera los computadores cuánticos puedan romper las claves. Porque ¿sabéis lo que está haciendo desde hace años la gente mala del mundo? Que hay mucha. Están cogiendo datos cifrados que no tienen valor ninguno a día de hoy porque están cifrados y por tanto no saben lo que hay, y los están guardando. Porque saben que en el momento en que tengan computadores cuánticos, dentro de 5, 10, 15, 20, 25 años, pero no más, van a poder descifrarlos. Y entonces van a poder leer la información que ahí hay, que puede ser extraordinariamente valiosa. Incluso para atacar a gobiernos o para destripar toda la información bancaria, personal, etcétera, que a día de hoy es imposible. ¿Por qué? Porque entonces esos computadores van a resolver un problema en tiempos de vida humana, tiempos cortos, no en miles de millones de años o en vidas del universo. No sé si he respondido. Más o menos. Señor, ya ves que somos un pueblo especial, ¿eh? Hasta el cámara pregunta. No, pues eso. A mí eso me gusta. Me gusta. Tía, 3 preguntas. A ver. Toñito, espera un segundo. Toñito, que ti xa fixete 3, ó. Claro. Ahora tens que esperar un poquinho, alcalde. No, antes de que te mueras. 3 preguntas. Dado que ten esta potencia, esta ferramenta enorme, en medicina nos pode resolver algunha das graves enfermedades que asolan o mundo? Esa unha. 2. Por lo que vexo, eu pensaba que a inteligencia artificial se estaba empregando en diseño de estrategias militares, sí. Por lo que vexo, non moito. Sí. En Irán, por exemplo, sigue aplicándose inteligencia humana, por lo que vexo, que non funciona. Claro. En terceiro lugar, me preocupa enormemente o que decía antes Monsi, referiéndose a serie, e ti tamén, non? Os malos do mundo que teñen capacidade de invertir nun ano 650.000 millones de dólares, os bons do mundo que queren que esa ferramenta seña para acabar con enfermedades e non para someter a sociedade, teñen que legislar, pero son persoas débiles, moi débiles, sin capacidade económica, solo legislativa. Si os 8 malos do mundo, desde Elon Musk a Meta, se empeñan en destruirte a través das redes sociais, aplicando IA ou non IA, estou falando dunha hipótesis difícil ou se pode dar? Bueno, empezo por esta. Sí, claro que se pode dar, sí. Se pode dar. Non hai en este momento ningún goberno, ningún país, non hai ningún país, por exemplo, en Europa, que teña capacidade de desenvolver modelos de IA de vanguarda como teñen estas compañías. Non teñen eso. O sea, potencialmente sí, claro, porque Europa, igual que fixo coa COVID, que destinou, non sei, 700.000 millóns de euros aos procesos de recuperación, resiliencia, etc., pois podría facelo, e podría facer unha aposta deste tipo para situarse realmente na vanguarda de IA, pero non o vai a facer porque hai outras necesidades e porque tampouco ten en este momento, non demostra a valentía nin a clarividencia que eu creo que debería de ter.
E desde logo ningún país aislado europeo ten esta capacidade, non a ten. Por tanto, estamos en un momento donde eu creo que este nivel de investimento privado non é sostible, salvo que en poucos anos empeza a haber un incremento de productividade e de rentabilidade que non está habendo. O sea, en este momento, estas empresas que comprometen estes recursos non teñen o retorno dos recursos que meten. O que pasa é que teñen unha caixa brutal por todo o negocio das tecnoloxías da información que sí que lles está inyectando cada ano, pois, ao mellor beneficios de 100.000 millóns de dólares. E consideran que o teñen que meter aquí por qué? Pois por unha razón, porque ven a IA como unha carreira, e eu creo que este é o gran erro. As carreiras necesitan unha meta, un obxectivo, e aquí non hai meta. Aquí simplemente o tema é non quedarse atrás. Eu lle chamo investimento preventivo, que non é productivo todavía. Non é productivo aínda, ao nivel que se están metendo recursos. E é preventivo precisamente porque, oye, cuidado, porque se me gaña o da lado, esa ventaxa que pode sacarme en un momento dado pode ser definitiva, me pode sacar do mercado, me pode sacar do mapa ou me pode sacar desa suposta carreira. E así está ocurrindo. Entón, eu creo que isto non é sostible moito tempo. O tema é que vai ocurrir hasta que se desmorone en parte e este tema se equilibre ou se regule. Pois nos teñen controlados, Valentín. Os estados en este momento mandan menos que esas empresas. Controlan menos que esas empresas. Teñen menos capacidade que esas empresas. Seguro. Pregunta da medicina. Eu levo 40... A miña tese foi aplicar allá ao mundo médico. Deseñei eso que se chama monitores de cabeceira, que hai nas unidades de cuidados intensivos e coronarios, pois eu diseñei con inteligencia artificial. Pero, bueno, non montei unha empresa, entón non... me sentí moi orgulloso da miña tese, das publicacións, pero, bueno, nada máis. O mundo da medicina, desde que aí existe, o mundo da saúde, da medicina, é un dos principais obxectivos da IA, por dous motivos. Porque é un reto mayúsculo, probablemente non hai outro, o ser humano é tan complexo e as manifestacións de calquera tipo de enfermidade, patoloxía, os efectos dos medicamentos, que son moi singulares das distintas persoas, non? Colectivamente máis ou menos respondemos parecido, pero xa sabedes que isto... Bueno, entón é un reto como probablemente non hai outro. E por outra parte, que calquera avance na medicina ten unha repercusión sobre a nosa vida, calidade de vida en particular, pois moi boa. Pero o que ocorre? Que todo vai máis lento do que nos gustaría e do que aparentemente a tecnoloxía debería de permitir. Por que? Precisamente por esa complexidade. Porque hoxe, aproximadamente un terzo de todos os datos novos que cada día se producen son datos de saúde. Entendido saúde en un amplio espectro. Pero non son só os dos hospitais, son, por exemplo, os dos teléfonos intelixentes que teñen sensores e poden monitorizar a frecuencia cardíaca, pasos, etc. Un terzo de todos os datos novos cada diario son de saúde. Pero que ocorre? Que a inmensa maioría, de momento, son inútiles para adestrar as máquinas porque non están estandarizados, non son accesibles, están protegidos, etc. Entón, aí hai unha limitación moi seria. Por iso Europa, con bon criterio, Europa fai as cousas ben, desde un punto de vista de pensar no ben común e de anticiparse no tempo. O problema é que vai todo tan rápido e hai tantos intereses que nos desborda. Pero Europa creou o que se chama o Espacio Europeo de Datos de Saúde. E no horizonte dunha década aproximadamente, todos os datos que se producen no espacio europeo deberían de ser datos accesibles, en xeral, para, precisamente, mellorar os sistemas informáticos, a inteligencia artificial, e servir no noso beneficio. Pero xa a día de hoxe hai cousas, casi todos os medicamentos novos que se están deseñando se deseñan xa cunha participación moi intensiva da IA. Moi intensiva. Poñer un novo medicamento no mercado pode costar en torno a 2.000 millóns de dólares. Un novo. Desde a investigación, a experimentación animal,
a experimentación humana, o proceso de comercialización, 2.000 millóns. Eso explica por que apenas hai novos medicamentos. Vivimos do que hai, pero novos hai moi poucos. A IA pode rebaixar nun orden de magnitude, pode facer que en tempos, en lugar de 10-15 anos, se acorte a do mellor a 3, 2 anos, e en custe. Pero é máis, agora o sistema, os Sergas, e en xeral todos os sistemas de saúde avanzados, o Sergas xa está usando de forma cada vez máis evidente a inteligencia artificial, por exemplo, para informar radiografías, tomografías computarizadas, nos temas de fracturas e fisuras é unha pasada. Unha pasada, supera claramente os expertos, claramente. Funciona peor, pero moi ben tamén en temas de, ao mellor, detección de nódulos cancerosos e cousas así. Pero, bueno, este o día a día. A terceira pregunta era unha delas. No ámbito militar. No ámbito militar. Bueno, a ver, claro, ti dis, bueno, si se está usando, claro que Estados Unidos o está usando seguro. Pero claro que falla, pero por que falla probablemente? A ver, eu non fixen a mili. Entón non falo de oídas e do que leo, non a fixen porque me declarei obxector, pero fíxate, por exemplo, eu leín que foi determinante o uso da IA para pillar a Maduro e resolvelo de un modo fugaz, impecable, salvo lógicamente a Guardia Cubana que estaba ali protexendo, non? Pero digamos que foi unha operación destas que parece de película, non? Pois todo foi planificado, según se di, a través da IA, pero aí había moita información. No caso de Irán hai moita menos. É dicir, a información sobre o territorio, sobre os silos escondidos, sobre movimento, hai moitísima menos, e probablemente ese foi un elemento crítico. É dicir, se non tes información, dá igual a inteligencia que teñas, Tipos ao tipo máis inteligente do mundo, pois un tipo de cerebro mediocre nunha biblioteca e pois a outro superinteligente nunha celda sin un libro, e a ver, pois está claro, un non vai a progresar nada por moito cerebro que teña. Respecto a la inteligencia artificial y el uso de nanotecnología para las prótesis o recuperación de personas con discapacidad, ¿esto a futuro puede llegar a ser nocivo, es decir, que no se pueda controlar ya que está hecho por algoritmos? Son cosas distintas. De todos modos, debedes de pensar que eu sei de todo. Cuántica, nanotecnoloxía, medicina, Dios, bueno. Estrategia militar, efectivamente. Bueno. Xa dixen que hai que ter información e aí está toda oculta. Son cousas distintas. A nanotecnoloxía é manexar os materiais, a materia, a escala nanométrica. Pero non ten que ver ca IA, aínda que efectivamente se poda estar usando a IA para deseño de novos materiales ou aplicacións, etc. Fixaderos, antes vos falei do traballo, non? Hai dous ámbitos onde a inteligencia artificial vai a ter un impacto mayúsculo, é maior que en calquera outra parcela, digamos, da actividade humana. Unha é o traballo, a automatización do traballo, e a outra é a ciencia. Impulso, mellora dos avances científicos. É brutal en este momento, é dicir, a IA se está usando en calquera ámbito da ciencia e do desenvolvemento tecnolóxico e vai a provocar avances en poucos anos que o mellor tardaríamos en esa axuda da inteligencia artificial décadas ou séculos. E claro, para min isto é revolucionario, porque se ti fas avanzar non unha disciplina ou un ámbito concreto do saber, senón a ciencia inteira, o mundo avanza en igualdad, porque a ciencia é o que move o mundo, é o desenvolvemento tecnolóxico. Entón, que se está usando na nanotecnoloxía ya, seguro, pero a nanotecnoloxía é outra cousa, é manexar a materia a escala nanométrica, donde o comportamento da materia
é singular e distinto que o comportamento a escala, digamos, visible, vamos a decir. Mira, no que respecta no eido da docencia, eu quería facerche así unha visión que teño eu, ainda que non fixe ningún estudio sobre eso, porque si que hai algo que me preocupa. Eu sou un docente en química, no ámbito da química, e é certo que nos 3 últimos anos, aparte de detectar no alumnado unha pérdida moi importante no razonamento lógico e na capacidade de esforzo, moi importante, vexo tamén un incremento en patologías psicolóxicas relacionadas a parte de adiccións ao emprego das tecnoloxías, sobre todo con trastornos de ansiedade, trastornos depresivos, trastornos de conducta, e non sei se directamente está ligado a ese consumo de tecnoloxía exagerado e non poñer, eu lles pego sempre unha analoxía e lles digo, ainda hoxe lles digo unha charla aos meus alumnos, porque pois tive un correo electrónico dun tutor dunha das empresas na que están facendo dentro da universidade as súas prácticas, de que detectan pois tamén eses problemas no razonamento do cálculo matemático, é dicir, eles resolven un problema, pero non son capaces de interpretar os datos e por que obteñen eses datos, non? E entonces, hoxe lles digo unha charla e para que eles entendan un pouco o funcionamento do cerebro, eu sempre les digo que teñen un señor sentado nun sofá que é o que se dedica a poñer o enchufe nunha clavija, non? E que se eles nunca levantan a ese señor para poñer o enchufe na clavija, pois non hai conducción de corrente eléctrica e o cerebro non funciona. Entonces eu les digo que eles me din, e como levantamos a ese señor? E entonces eu les digo que se enfrenten aos problemas solos, que traten de resolverlos eles solos, que lean, evidentemente, e que dediquen tempo a pensar en sí mismos, non? Pois con un tempo que agora parece que é perdido, porque pois a xente non se dedica moito a eso, e eu creo que é moi importante, non? Entón, o que che quería preguntar é se é cousa miña ou realmente tamén desde o vosso campo vedes que efectivamente hai trastornos psicolóxicos moi importantes nos adolescentes que poden vir derivados dese consumo. A ver, eso se está estudando e sobre o impacto do uso das tecnoloxías en xeral sobre problemas mentais, etc., non hai nada definitivo según eu leo, tampouco te creas que teño tempo para profundizar en isto. Desde logo, é máis, en este momento, moitos dos problemas, do incremento dos problemas en adolescencia, se achaca a COVID. E non só, porque hai un pico aí moi evidente que parece que pode ser unha especie de shock post-COVID ou post-traumático, non? Ahora, o que si eu percibo, e ademais leo, xa me interesa máis, o que si percibo é que xa se está empezando a confirmar científicamente a través de estudios relativamente amplios e profundos, aínda que isto terá que seguir de forma indefinida, precisamente esa debilitación cognitiva derivada do uso non en xeral da tecnoloxía ou das redes sociais, senón do uso dos modelos de linguaxe, é dicir, das capacidades actuais da inteligencia artificial. Aí sí que se está notando, eu o noto nos meus estudantes. Eu digo algún artigo sobre eso. Sí, eu o noto. Tamén todo o tema das prohibicións legais agora para o emprego das redes sociais a menos da fase. Me parece necesario, fíxate, eu non son de prohibir, pero porque creo que é mellor educar, pero mentras pensamos como temos que facelo, porque non temos nin idea, pois tomar unha medida cautelar, sabes? Si co tempo sabemos como hai que replantear o modelo e o sistema educativo e como nos temos que enfrentar a esta nova forma de educar as persoas, porque fixadevos, temos que educalas para vivir en un mundo de personas e máquinas cada vez máis inteligentes, que forman parte da nosa vida, do noso traballo, nos resolven problemas, todo eso hai que asimilalo, integralo e saber usalo, e iso é educación. Entón, mentras aprendemos como facelo, pois hai que tomar medidas un pouco máis drásticas, e se hai que prohibir hasta certas idades, pois eu antes non era favorable a isto, pero agora vexo que non, que é inevitable, hai que facelo. Hai que facelo. A ver, manda o alcalde, aquí manda o alcalde, se o alcalde di que si, eu... Podes introducir idioma, se non faz lectura? Como? Bueno,
Mira, a traducción automática é increíble. Nós traballamos en isto tamén, porque no noso centro, no CITIOS, o centro que eu dirixo na Universidade de Santiago de Compostela, que eu non dirixo todos os centros, só dirixo CITIOS, pero sí que é verdad, e esa é a medalla que me quero poñer, que cando eu era reitor, concebimos, a vicerreitora de investigación e eu, a María José Alonso, que é unha brillantísima, ela traballa en nanotecnoloxía, nanofármacos en particular, e ela e eu concebimos o modelo de centros que agora é de Galicia e é unha referencia en todo o territorio español, e deso estou super orgulloso. E por que? Traducción. Traducción. Sabedes que eu tamén necesito inteligencia artificial. E nós precisamente desenvolvemos o primeiro traductor galego-inglés, galego-castelán con arquitectura neuronal, é dicir, ca vanguarda tecnolóxica, o fixemos no CITIOS. O que non quere dicir que non houbera outros, pero o noso, hasta onde o temos testeado, é o mellor que hai. Pero tamén é verdad que, fixadevos, usastedes ChatGPT, por exemplo, con galego? A que funciona ben. Moi ben. Nos creemos que en parte esa competencia destas ferramentas que están na vanguarda tecnolóxica nunha lingua como a nosa, o galego, é porque nos estamos creando continuamente corpus que poñemos a libre disposición, corpus de alta calidade. Entón, estas empresas, se tuveran que construir elas os corpus do galego para que aprenderan galego as súas máquinas, os seus modelos, non o farían, porque non é rentable a nivel de mercado. Pero se os teñen aí gratis, eso é... Entón, ese é tamén unha dos valores que estamos aportando para que o galego non só este nas ferramentas que nos desenvolvemos, sino en calquera do mundo, non? Manda o alcalde. Último, Benito. Cando se refere a Turing, é unha Segunda Guerra Mundial, que unha máquina tenéis. No, Turing, efectivamente, él lideraba o equipo que descifrou, o sea, destripou, en definitiva, o modo no que os alemanes cifraban as súas órdenes de guerra. Entón, isto realmente se considera que non foi o que acabou ca guerra, pero anticipou o seu final anos, probablemente, e salvou millóns de vidas sin lugar a dúbidas. Sí, sí. Turing é desas... Eu creo que... A ver, hai moitas persoas que son xenios, no? En cada momento da historia da humanidade, non? Pero Turing para min é un caso aparte. Tipo de unha brillantez, unha capacidade de pensar en abstracto, de imaginar, non de ir máis alá, sino de imaginar o que ninguén pensara siquiera, non? Me parece increíble. A verdade é que moi maltratado, sabedes, por o seu goberno. No seu momento Turing era homosexual e unha parella que tuvera o denunciou, e en aquel momento estaba prohibido e penado a homosexualidade. Entón a él o condenaron, deronlle a elixir entre castración química ou cadea, e elixiu a castración e acabou suicidándose. Se cree que aquelo deteriorou físicamente, o deteriorou mentalmente, o lle causou e morreu pois con 40 e poucos anos. E aparte do drama que é o principal, que en fin, ter que ser xulgado así, que sería deste home se vivira 40 máis? Que sería do mundo. Que sería do mundo, claro. Bueno, non sei se é un poquito máis. Última pregunta. En este mundo global, por que apostaría? Por la IA,